Señoras e señores, son as 6:31 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Sí, no Voltas co Prato edición verán. E aínda non nos seguides nas redes sociais, que o sei. Así que, @Voltas co Prato. Aí están penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano. E hoxe tamén é que cociñan dúas mulleres maravillosas. Que pasen, por favor, Begoña e Livia. Un aplauso para elas. Livia Estevez, que non dixo un apelido, e como hai tanto tempo que non ven, porque que diga Begoña xa sabe todo o mundo quen é, pero Livia Estevez outra vez aquí con nós. Sí. Que tal, como estás? Ben, moi contenta. Sí, A contenta última de vez volver. que vin non estabas. Non estaba a última vez, estaba de vacacións. Estaba super cañoto. Ah, foi o día de Super Cañoto, é verdad. Foi o día de Capitán Cañoto. Sí. Pois estás de vacacións, non, do col? Sí, por sorte. Por Sí, sorte. sí. Por sorte. Sí, E que xa tal, nos que facían tal? falta. Que Ben, tal moi ben. as vacacións? Bueno, ainda non me dou tempo a disfrutalas. A disfrutalas moito. Pero ben, de vacacións sempre se está ben. Sempre se está ben. Sí, sí. Quen non está de vacacións nunca porque non descansa é a nosa indomable Begoña. Como estás? Moi ben, aí Ben? estamos, sí, sí. E os collazos, non? Sí, a miña maquilladora, que é unha crack. Está super rosiña, gústame. Moi ben, moi ben, moi ben. Temos un día un pouco especial, eu creo que lle vai gustar á xente da casa o que cociñamos, así que a ver que nos trae Marisa de Aves. Hola, buenas tardes. Chámame Marisa e vivo no Villadoiro. Hoxe para os cociñeiros, solomillo en salsa de viño blanco. Adobamos o solomillo con pimenta blanca dun lado e de outro. Deixámolo macerando. Pochamos a cebola e o allo. Ben pochadiño, agregamos o viño blanco primeiro. Deixamos que desaparezca o alcohol. Agregamos o caldo. Deixamos cocer como 5 minutos. Retirámolo. Triturámola. Ben, deixámola na sartén outra vez. Centimos os solomillos por un lado doradiño. Poñemos de mantequilla polo outro lado e que se dore por abaixo. Unha vez derretido, pásase para a sartén, o triturado, e deixámolo pasar ali 15 minutos. Frito unhas patatas en cuadriños, verto o solomillo encima das patatas e logo boto a salsa. Espero que vos guste, aseguro-vos que está a chupar os dedos. Sodes geniales. Un abrazo. Solombo de Tenreira. Non me esperaba isto, Non me esperaba isto, Teño unha vaca amarela. Non me esperaba isto, A miña vaquiña. Non me esperaba o momento da música porque, a verdade, non o sabía. Solombo de Tenreira, que eu creo que... Que podemos decir do Solombo de Tenreira? O primeiro que podemos facer é descubrir onde está. A ver, Cañota, voucho explicar ben. Sí. Vale, a ver se me poñen a Atención, imaxe. atención. Aí está Begoña. Podíacho explicar no teu corpo, pero está ben non? Sí. Sí. Mira, o solombo de terneira... Para que non aquí. poñas en moi oscura, Aí se ve, non? Eso de aí arriba. Aí, esa parte de aí arriba, Sí. que está, primeiro está todo o que é o chuletero, a parte do lomo baixo, o lomo alto, pois por dentro, na parte intracostelar, está o solombo. Vale, o solombo é bastante máis caro, porque é unha carne moi apreciada, porque non ten casi graxa, e a parte solamente hai dous, e non son moi grandes. O sea, que é dun lado e do outro, non? Claro, unha parte Dun lado da Tenreira e do outro. e do outro, claro. Vale. A terneira divídese en canal. Sí, na metade. E si, se te corto a mitad, Sí. tes un solomillo para este lado e outro Imaginade solomillo para un outro. cañotas á metade, pois teño un solombo deste lado. E aquí por este lado, aquí, lleva por outro lado. e outro, Así por e outro aquí. deste lado. A ver, espera. A ver, colle aí o Así. solombo. Bueno, por dentro da costela... Mira que solombazo, Estaría por dentro da costela, por Mira, aquí e mira, por mira, aquí. mira, mira. Buah. Ademais, esa é unha carne, creo que é unha carne que ten moi pouca graxa. Ten moi pouca graxa, sí. Entón, Casi ningunha. Por eso é tan apreciado, entendo. Sí, por unha... vamos a mosar a peza, mira. Sí. A ver a peza que temos aquí. Ves? A peza máis claro. boa. Sí, sí. E non ten casi graxa ningunha. Ten así algunha teaz destas Sí, que ya pero que non quitar, nada. vamos ya retirando, pero non ten graxa ningunha. Ves que é completamente fibra. Pois hoxe parece que cociñamos con solombo de Tenreira no Voltas co Prato. A ver que sai aquí. Imos aló, marchamos con Livia. Veña, vamos alá. Livia, que vas facer ti? Porque en realidade non vos preguntei. Empezamos a falar, pero non vos preguntei que ides facer. A ver, contame. Eu voume arriscar bastante, Vou facer uns dadiños de solombo cunha crema de anacardos. E despois Vale. unhas verduriñas. Con a crema de anacardos? Sí, probache. Sí, as verduras que trouxen son Sí. dunha horta familiar, unha horta ecolóxica que hai en Nigrán, de Guillermo e Ana, son os donos da horta e son os que nos traen as verduras e as hortalizas. Vale, vale. Son os que nos Sí, sí, traen que son ao colexio. ecolóxicas, non? Sí, son ecolóxicas. O sea, esto que tes Mira por que aquí. tomatiños. Sí, mira que chulis. Buah, estes tomates, Sí. como se chaman? Cherries. Son Son cherries, pero son grandes. Son cherries enormes. Sí, sí. Son cherries gigantescos, Sí. fixade, vos, que casi non Sí, me entran sí. na palma da man.
Pois son ecolóxicos da leira de Ana Guillermo. Oh, que guai. Eles traen ao cole as nosas verduras hortalizas. Cuidan moito dos nosos nenos. Fíxome moita graza o que tes aquí, que lle vamos mostrar á xente da casa, que son mini cenorias. Mini cenorias. Son babies. Son babies, Son bebés. Mirade que cenoria é isto. Chámase babies ou como se chama? Sí, cenoria baby. Cenoria baby ou bebé, aí a tedes, fixadevos que cenoria é isto. Que é isto? Con isto non alimentas nada. Hai que comer unha dúcia. E que máis tes por aquí? Porque vemos esta cenoria, pero tes máis cousiñas, non? Vamos a botar tirabeques, uns trigueros e un poquinho de mazá. Tirabeques, espárragos trigueiros, un pouco de mazá. Bueno, vai estar isto espectacular, Lidia? Moito color, eso. Moito colorido, sí, iso é certo. Pois veña, imos alá, cando queires comezamos con esa crema de anacardos que vai facer Livia Estévez hoxe no Voltas co Prato. Isto é facilísimo. Ti tomas anacardos, Cañote? Non son ultra fan, o sea, gústame moito os froitos secos. Pero o anacardo non é o meu froito seco por excelencia. Pero gústame moito todos os froitos secos. Pois teñen un montón de propiedades, Ah, sí? Sí, son moi boas para a menopausia, a ti non te van a facer falta. Perfecto, é xusto o que necesito eu. Sí. É xusto o que necesito. Son bons para a memoria, axudan a dormir. Si son bons para a memoria, iso sí que necesito. Pois ser. Vale. Vale. Pois un dente de allo, vamos a botar 200 gramos de anacardos e medio litro de nata. Sal. Vale, porque era nata o que botaches antes aquí, non? A cociñar. Sal e un poquinho de pementa. Poñémolo a cocer media hora e despois trituramos. Está riquísimo. O único que tens que facer despois é trituralo. Triturar, e xa está listo. E xa está. Bueno, pois deixamos aquí facéndose esa crema de anacardos de Livia Estévez. Marchamos con Begoña Ollos Rosas Vázquez. Vamos alá. Ollos verdes son traidores, azules son mentireiros. Non é así? Pa panorama e barbén, a verdad que sí. Que pena que non te chamen. A ver, que é isto? Mira. Mira, estou vendo uns tallarins de... Mira, con este trebello, que é moi fácil. Que ricos. Ves, vou dando así como se fora unha fila lápis. Ah, vale. Mira, pai. Pódelo comer, Entón, con isto, o sea, faz como espaguetes. Vou facer uns espaguetis, vou nos saltear e vai ser o meu acompañamento. Ostras. Poden facer de zanorias tamén. Que guai. De Non, pero pepino. gústame así do cabaciño. Gústame, está guai. Sí, mira. Estas son son da miña horta, xa. Xa te están saindo? Cabacín, sí, mira. Este é blanco, Este porque está blanco, fixade. Porque así é unha raza. É curioso, eu sempre os vin verdes, e velo así blanco. É unha raza. Está chulo, fixade, mira. Blanquiño. Hai que plantar cousas diferentes tamén. Non lle colleu o sol, non lle colleu o sol. Supoño que haberá moitas razas igual que de, pois non sei, de cans, por exemplo, hai moitas razas. Creo que hai menos de calabacís que de cans, pero bueno. Bueno, depende. Ti cantas tes plantadas? De cabaciñas creo que teño 3 variedades. E cantos cans tes? 2. Ah, pois xa hai máis razas de cabaciñas que de cans. É así. Na miña casa, e na túa. Na túa casa, na miña hai só un can, así que na casa da miña nai. E que razas tes ti plantadas? Pois mira, este é blanco, depois este é verde, depois teño outro un poquinho máis oscuro. Ah, pero non lle sabes os nomes, ti por cor, non? No, a verdad que sí, que esta non lle sei os nomes. Blanco, verde, oscuro. Moi ben. Exactamente. Os nomes das razas das cabaciñas de Begoña. Antes de entrar ao programa, contoume unha cousa moi curiosa que eu quero que saiba a xente da casa, que é que o solombo hai que enjarasalo. Sí, a ver, é unha carne que ves que tierniña non ten graxa ninguna. Nada. Nada de nada de nada. Entón o que vamos a facer é cortar uns medallóns así. Buah, que pintazo. Sí. Que pintazo. Así, e vámonos a albardar. Albardar. Mira, con este touciño... Albardar. O que lle vamos a facer é facerlle un redondo así todo alrededor e atalo con... Con touciño entre reverado. Mira, así, xa che A vou ver. No, este é touciño puro e duro, que aquí non hai... Puro e duro, claro. Aí non hai carne de ningún tipo. Cortamos unhas tiras finiñas, un touciño de porco celta, así. Ostras, entón o touciño cativo non é tampouco. No, é que non é cativo nunca nada. Vale, perdón. Así. Entón vamos a dar, ves, todo ao redor, puxamos o touciño. E agora, cun cordel, para que non nos perda a graxa, cando vamos ir marcando, para que non nos perda o touciño. Pero este é un traballo. Ti pensas que eu vou facer isto algunha vez? Bueno, a ver, peso estou aquí tamén para facelo. Tú xa sei que non vas facer. Eu estou intentando que aprendas. Vale, está ben. Non sei que lle parecerá a Marisa, porque eu realmente estou alucinando con isto, así que imos a chamar e preguntarlle que pase, por favor, Marisa de Ames, un aplauso para ela. Buenas. Hola, Marisa. Buenas a todos. Hola, ¿cómo estás? Bien. ¿Estás ben? Sí, por Ben vida,
Xa, gracias. Gracias. Vamos ver o de Begoña porque eu acabo de alucinar con iso e quero mostrarlo a Marisa. Mira. Ok. Mira, bótate pa aquí, mira. Que chulo. Bueno, vou facer unha recetiña... reina. Hola. Contalle o que vas facer con iso. Eu vou facer unha guai. recetiña moi parecida á túa. Que guai. Só que o único que vou facer Non sei é se podo dicir aportarlle iso. Home, que guai, pódelo unha dicir. graxa. Voulle poñer unha graxa que é de un touciño de porco celta. E así para albardalo. Madre. Así, vámoslle poñendo. Ves? E depois chulada, fixen así, tío. como unha picada E logo... de pimenta negra, un poquinho de allo e sal. Perfecto. E agora poñolle un atadiño para que non se me perda o touciño. Así. Ti fixeches Super isto sinxelo. algún vez, Marisa? No. Eu Bueno, é que estes son especialistas, entonces... Bueno. Es un ama de casa, non non... lle vamos a decir así que despois van ser rico. Isto pode facelo calquera, que sí. El pode facelo. Confiamos en que Cañotas o Eso pode está facer. claro. Eso está claro, case querer, Bueno, estou alucinando porque nunca virei isto de poñerlle así a graxa. É unha ao receta solombo. moi antiga, Sí, porque sí, xa se facía en Francia fai un montón de anos. Ostras, o sea, que é de orixe francés. É de orixe francesa, sí. Sí, mira ti, casualidade, que cousa. Vou guai, sí. na marcar tamén con manteiga. Ah, claro. Bueno, Vale. ai, Así. Estame facendo moita gracia, Marisa, porque está como, sí, que guai. Claro. Claro. Muy ben. é o mínimo. É o mínimo. Pues mira, se estás alucinando con isto, vente conmigo que Aparte aprendes outra Imos ver os outra anacardos de cousa. Livia. Vou atrás túa, vale? Vente detrás miña, vente. Hola, Hola, Marisa, reina, que tal? Bien. Livia, contalle, por favor, o que estás facendo aí. Ui, O meu é un pouquiño máis saudable, que non leva nada de grasa. Ben. Que queres decir? Leva- A nata sin bar? No, a nata Bueno, non... pouquiña. Leva a crema de anacardos que ya vamos a poñer de base e despois vamos poñer... Sí. A ti gustan os anacardos, Maris? Todo. Sí? Vale, genial. Eso Vale. te vou a com- Vamos a Eso vou vamos a pelar os tomates Sí, e sí, despois sí. vamos a saltear unhas pouquiñas verduras, os trigueros, os tirabeques e un pouquiño de mazá. Perfecto. As verduras son todas duns amigos dela que teñen unha horta ecolóxica. ecológico. Sen químicos, sen pesticidas, respetuosos co medio ambiente. Guai. son Como a que tes perfectas. ti na casa? Ti non tes unha horta na casa? Teño unha terraza. Tes unha terraza? Sí, a E plantas terraza- cousas, pero a túa terraza é ecolóxica, ou non? Ai, sí, eso Xa está, sí. xa Eso está. sí. É así. As cenorias, que fixeches con ela? Está no forno. non Sí, avisou. unas asar un vale, vale. poquinho. Meter Porque cenorias senón no non me dá forno non tempo. avisou, Teñen que estar 20 minutos ou así. 20 minutos. Oye, sabes que o meu traballo basicamente é abrir, pechar fornos, dar paso ás cousas. Bueno, algo máis tamén fase. Bueno, home, pero aí estades vendo no forno xa esas cenorias facéndose minis que necesitaban canto? 20 minutos, dixeches? Sí, 15-20 minutos. Temperatura? 180 grados. 180 grados. Bueno, pois chegou o momento Perfecto, de tío. preguntarlle a Marisa Dime. cal das dúas receitas crees ti que che pode gustar máis vendo o que estás vendo, agora mesmo. De momento non podo dicir nada, porque as dúas están perfectas. Hasta aquí. Non te mollas. No, tío. De momento non. No. Díxome, no, tío. No. Ai, perdón. No, tío. No, pero está, Marisa, a mí gustame que sexas así natural. Si non, é así. A mí Non, gustame ese é o que sexa problema natural. que teño, que non- Bueno, Vale, dime, rei, a ver. pedir que vayas á zona de sufridores e ese sofá despois chámote, vale? Ali. Sí, por aí detrás de Begoña. Un aplauso. Ai, non te mata. Ai. As alfombras, tía. Gracias. Tropezou. Casi me mata. Un aplauso para Marisa que está con nós coxe no Voltas co Prato. Mi madriña. Non o dixen antes, pero vou non dicir agora. 664-483-419, o teléfono da Voltas co Prato. Chamádenos, por favor. Chamade, porque queremos saber se sabedes onde está o solombo, se cociñades solombo, como facedes co solombo, poñedes graxa como Begoña ou facedes crema de anacardos como Livia. Iso é o que queremos saber. 664-483-419 e recordade que repartimos cartiños. 50 euros dunha vez, Begoña, E 50 da outra. moi ben. E ten aprendidísimo. Gústame que a xente estea atenta. Gústame que a xente estea atenta. Vamos a ver. Mari Carmen Doroso, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Ai, como estás? Vexo-te contenta. Sí, é que con este sol... Verdad, calquera está contento. fai tanto sol que tens que estar na casa vendo a televisión de Galicia. Claro, non se múscume fora. Pois por fora a televisión, non? Bueno, Mari Carmen, contame, gusta o solombo ou non che gusta? Sí, o solombo está moi bon, a seña así solo. Ainda que sexa... Sola, volta a volta, e está buenísimo. Ainda que sexa só volta a volta, non lle pos nada máis. A ver, eu normalmente poñolle crema de queixo. Ah, amiga. E a esa crema de queixo poñolle un anaquiño de crema azul e eso está para chupar os dedos. Moi interesante,
moi interesante. E despois hai moitos puristas, que a xente é moi lista, que di, non, é que se lle botes creme de queixo, quítarlle o sabor do solombo. Eso é mentira. Eso é mentira. Mari Carmen, son dos teus. De botarlle crema de queixo ao solombo, porque está boísimo así. É así, é así. É así. Bueno, É que ti tens que ser dos meus porque eu realmente son de Arzúa, entonces os de Arzúa temos que comer claro. E que faz en Oroso? que faga un arroz. Bueno, viñen caer aquí de robot. Cousas da vida, non? É exacto. Cousas da vida. Bueno, Mari Carmen, pois, claro, sendo oriunda, originaria de Arzúa, tes que controlar moitísimo de queixo, así que che mando un bico moi grande e cando queiras xa sabes que podes vir, vale? Moi ben, moitas Veña, gracias. un bico. Igual. Hasta loguiño. Chao. Hasta loguiño. Bueno, creo que chegou o momento de contarlle cousas a Galicia porque xa estades vendo o que facemos, Hoxe cociñamos solombo de tenreira e sí, este é un dos motivos polos que deberíades abrazar unha vaca cada vez que se vos pasa por diante. Porque as hai rubias, frisonas, pardoalpinas ou caldelás. Moitas razas facen nos nosos prados. E grazas a esta boa vida dan esa carne que nos fixo famosos tamén, máis alá dos Ancares. Ademais, o solombo é un dos cortes que máis valoran os amantes da carne. E aínda que sabemos que non é barato, paga a pena facer algunha excepción de cando en vez. Delicado e tenro, case calquera acompañamento lle presta. E que é o máis importante? Selar ben o seu exterior e cociñalo moi xusto. Faced a proba e xa me contaredes. E lembrade, se queredes cociñar as receitas de hoxe, todos os detalles están en @voltascoprato na nosa rede. Xa sabedes que penduramos todo aí. Sigo tendo dúbidas de como irá esa salsa de anacardos de Livia Esteve. Vamos a preguntar, a ver. Silvia, digo Livia, Silvia. Livia. Dixen Livia Esteve, Chámame de mesturei moitas Silvia. formas, Sí, pero non pasa nada. Creo que o primeiro día que viñes tamén te chamei de outra forma. Pode ser. Non sei, non me acordo. Livia, contame. Vale. Mira, teño aquí a cremiña, ainda lle falta un pouco, e ahora vamos a pelar os tomates. Normalmente, esta é unha maneira moi rápida de pelalos, sumerxíndos en aceite, Pero eso salta, Livia. un pouco, sí. E non pode saltar que trae unha camisa nova. É moi bonita, por Non certo. pode manchar. Mira, viste? Eso era para pelar os tomates. Sí, mira, xa Pero te... mira como Viche? quedaron. Viche? Pero vamos a ver. Mira pa aí. Mira. Apa, baste queimar. Non queima. Pero xa lle cae así a pena. Viches? Sí. Bueno, Lucini. Isto é un trucazo, Estás aprendendo algo. Isto é un Sí, trucazo. sí. Truco do a voltas co prato, Meter en aceite os tomates e xa pelaron. Listo. E despois a xente complicándose en cociñalos, pelalos, non sei que. Mira pa Pasarle aí. cuchillo. Dous segundiños, Moi ben. Eu creo que aproveitando que estou aquí contigo, podemos repartir cartos. Ah, vale. 50 euriños, Vale. ben? Sí, perfecto. Pois imos alá, veña. De que é a salsa que fai Livia Estevez? De que é? Anacardos. A mellor gustan vos máis outras salsas, pero non! Nós buscamos unha soa. De que é a salsa que fai Livia Estevez? Anacardos. 664-483-419, chamade ao voltas co prato porque repartimos 50 euros e veñen ben. Porque xa non estamos achegando ao fin de semana, final de mes, entón hai que gastar cartiños. E quedoume un pouco a curiosidade, Livia, dos cherries, de como os pelas, porque unha vez que os sacas, entendo que son moi sinxeliños, non de pelar. Sí. Ah, vale, xa saco. Pelado. Sabes? Non tengo nin que pasarlle o cuchillo ni Mira, nada. saco así de pelado. Mira, pelado. Que sobrada, verdad? Pelado, fuera. Diche. Veña, outro máis. Pelado. Alá. Aí está. Queres pelar un? Non, quero dicir ti, o de pelado. Pelado. Vale, así. Sí, a ver, outra vez, ahora. Pelado. Pelado. Bueno, creo que xa pelamos suficientes cherres, vamos con Begoña. Xa non chegan, con un par deles xa me chegan. Vamos con Begoña Vázquez, que xa rematou de pelar. Veña, imos aló. Ti non pelas cherries ou agora? Mira, Vale. que pasou? Ti non pelas cherries agora? Hoxe non. Vale. Perdóname por preguntarte. Claro, temos que facer cosas distintas, non vou facer o mesmo que Livia. Furache Mira no como quedou a corazón. carne, ves? Buah, que chulo. Ves? Que chulo. Está selladiña, está ainda sin rematar de facer. Que maravilla. Vale, o que te fixen é que é unha salsa, que é unha salsa cun pouco de cebola, un pouco de allo, Ah, que direches antes como un pouco de lume. Sí, un pouco de lume, Vale. como a de Marisa. Ahora vou botar un pouquiño de viño blanco. Vale. Que fixen espeseina tamén cun pouquiño de fariña refinada de millo. Ostras, que guai. E agora vou deixar ferver un ratiño Para que reduza. con un viño albariño, sí. Ah. Neste caso albariño, eu teño... Moi ben. E veixo que por aquí tes os espaguetis de cabaciña, non? Sí, Que xa están pelaches listos. antes. Ves? É que fixaches simplemente pasáchelos Simplemente un pouquiño. paseinos por un pouquiño de... cun pouquiño de aceite, un pouquiño de chalota, Hola. sal e pementa, non ten máis nada. Xa, Están a cabaciña riquísimos. agora está boísima, que está en temporada total.
Este prato espectacular. Este prato pode chegar ao nivel de Fran Cañotas, eh? O que farías ti? No, o que faría non, o que comería eu. Ah, vale, porque... O que faría, que iba a facer eu. O que comería eu. Porque sí que me gusta moito todos os ingredientes que leva. Sí, sí. Mira. Moi ben. Ahora vou botar manteiga aquí, vale? Sí. Tiña a sartén así máis ou menos templadinha, vámola a terminar así. E vou ir metendo o solombo, vale? Sabes que en Francia, en vez de usar aceite de oliva, usan moita manteiga, non? Ah, no, Pois, aquí, quedalle de maravilla. Neste programa tamén somos moito usar Tamén manteiga. somos... Sí, porque é unha cociña así... A ver, a manteiga, e encima de aquí gallega... Eu creo que deberíamos ter algún patrocinador de manteiga, porque a manteiga que gastamos aquí, a verdad... Entón, vámonos ir acariñando o solombo ca manteiga e vámonos rematar nesa salsiña de viño blanco. Entón, vas dando un pouco de cariño para que se vaya facendo. Bueno. Vámonos terminar ca salsiña de viño blanco, para que se vaya terminando de cociñar aí. Bueno. Así. Antes que nos chamaba Mari Carmen, se o facemos con salsa de queixo tamén se faría igual ou non? A salsa de Podes queixo... rematar para cociñar, eu non non? remataría ca salsa de queixo, eu poría aparte, sempre. Sí. Vale. Ti és da que pensas que é demasiado invasiva a salsa de queixo? Voume mollar, veña, Podes sí. decirmo, sí, veña. Un pouco sí que é invasiva, depende do queixo que uses. No, invasiva serás ti. Invasiva serás ti, Pero no. eu creo que tens que ir botando ya, mezclando e comendo pouco a pouco. A carne debería estar limpiña. Vamos a repartir cartiños. Imos a tasada, ali está María. María, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Que tal? Como estás? Moi ben. Estás ben? Sí. Estás ben? Sí, moi ben. Ah, que susto. Pensei que non estabas ben. Bueno, que? Gustache o solombo ou non? Sí, está Sí. moi bo o solombo. Como che gusta máis a ti o solombo? A min, sencillo, a plancha, Nada máis. nada máis. Unha E a presa- salsa, como dice Merche, aparte. Bueno, é Begoña, pero bueno, podría ser Merche. Perdón, Begoña, Podría Begoña. ser Merche, pero é Begoña. A salsa aparte para mollar solo se te interesa, non? Sí. Vale. E que che parece o que están facendo as dúas? Porque a verdade é que as dúas receitas teñen un aspecto maravilloso. Non sei se está aí. Pois Non sí, pois me gustan as dúas. Vale. A min a que máis me gusta é a de Begoña. Vale, que pero non a de Merche, Merche Begoña. a da chica nova, Lidia, A de Livia. me parece moi ben o dos anacardos. Ah, pois mira ti. Bueno, imos polos 50 euriños, María, veña. Imos alá. De que é a salsa precisamente que fai Livia? De anacardos, Moi ben, moi ben, de nata moi ben. de anacardos. 50 euros que marchan para a asada. Puxeches aquí un pouco en tensión o plató, Pensei que non ia responder, puxeches en tensión o plató, pero levas os 50 eurillos, así que un bico moi grande, xa sabes, María, que podes vir cando queiras, vale? Moitas gracias a vos. Veña. E seguir así. Hasta logo. Chao. Chao. Vamos con Livia porque creo que temos un pouquiño que repasar, que te vexo aquí pasando un pouco o solombo. Vale. Que máis? Veña. Vale, temos E as facendo cosas zanahorias sin no min, que eso é un forno. horror. Temos as zanahorias no forno. Que Zanahorias no forno, as dentro dun babies rato- pequenas. Eso es. As verduriñas xa están listas para emplatar. Me falta a carne. Unha pregunta, os tomates cereis, os cherry, despois pasáchelos pola Sí, tisola? solo para quentalos un pouco. Nada máis. Nada máis. Nada no. máis. E despois tes... Tirabeque. Os tirabeques. vale. Triguero. Moi ben, o espárrago triguero ten un aspecto maravilloso, sí. E xa estivo triturando... A crema. Védelo aí un pouco nunha esquina, xa estivo triturando a crema de anacardos e ten unha textura maravillosa, Maravillosa a textura que ten, a verdade. Aquí estaba se vendo, pero bueno, está aí. Xa o veredes agora na casa. Creo que chegou o momento de ir falar co público, así que imos xunta Marisa do Millador. Ola. Seguideme. Aí, moi ben. Marisa, que tal? Hola, que hai? Canto Vou poñer, mira, vou pasar por Canto diante tempo? túa e poño perdón. aquí, vale? Era un pouco fui pasando por diante túa, pero bueno, así Dime, ves se nos dan Rexa, os dous. dime. Como estás? Yo, ¿tu madre? Marisa, non se din tacos en televisión. Yo no dije nada, dije Ah, de... no, pues Bien. Non se din tacos na televisión. Non o dixen. Ah, vale, perdón. Tío, oís mal, me Vale. Sí, oio mal, que teño uns anos xa. A ver, como estás? Ben? Bien. Ben, vale. Estoy dicindo que ben, neno. E as receitas, que che parecen? Las dos geniales. Sí. Las dúas geniales. Teñen que estar buenísimas, Ti na casa, cando chegues despois, Que? vas probar a facer algunha delas. Eso seguro.
No. Seguro. Ah, seguro, entendín, seguro que non. Non ves que non oís ben, fillo. Pero a crema de anacardos, ou facer así o de enrollar, Ya, co eso touciño, está riquísimo, está tía. que estar boa. Sí. Iso eu cando Dígocho eu vin xa. aí... Dixo eu xa. De momento non Tens te que molles. probar tamén. Non te molles. No, porque non podo arriesgarme sin probalo. O que non entendo é porque estamos falando tan baixo, é para que non nos escoiten ou algo. Ai, no, tío, queres que chille? Si queres que chille, chillo, Si queres podes chillar, Ai, sí, perdón. Ti fala como queiras. Vale, pero é que está tan silencio, entonces... É que sabes que pasa, estamos aquí un pouco íntimos, ti máis eu. Claro, lógico, Claro, normal. tampouco llevamos berrar o noso amor aos 4 Que va, tío. É que de verdade. Bueno, despois xa vas berrar a ver quen gaña o programa, vale? Iso sí, tranquilo. Veña, chámote nun minuto, vale? Vale, Veña, venga, un aplauso moi aquí para a amable. nosa querida Marisa, veamos que está connosco. Moi amable. Vamos. Ai, de verdade, A pesar de ir con camisa, teño calor. É que fai calor no brao. Moi ben. Ai, ai. Dale a cabeza. Non sabía eu que nos ian seguir poñendo cancións tantos programas despois, Vese que as cancións gustan, non se acaban as cancións. Hai cancións gastronómicas para todo, en Galicia. Hai cancións gastronómicas, bueno, no mundo hai cancións gastronómicas para todo. Mira, quero que te fixes, ves? Estás heladiño, Está no punto xusto, estás heladiño, está rosadiño. Hola, Begoña, que maravilla. Que maravilla. Entonces, ahora corto yo en tiriñas para facer un plate e para que sea máis sinxelo de cortar. Sí. Eu creo que esta vaca creo que xa non fai mo. Cañotas. Que pasou? O forno que está chamando. É o forno. Sí. Veña, vamos a sacar as cenorias babies. Vamos a sacar as cenorias babies, veña. Imos alá. Vamos. Ostras, como están? Como ferre. Ostras. A ver, Aquí están. Ima, na llama, Veches. Hola, que Ferven, pasada. Ferven. Sí. Vale. Que pasada. Eso non lle podes botar a mão, verdad? No, xa teño unha pinza aquí. Bueno, pois eu creo que chegou o momento de levantar a nosa querida Marisa e que vaya mirando un pouquiño o empratado para que teña tamén un pouquiño de criterio. Así que pido un forte aplauso, que se levante. Marisa Dames, un aplauso para ela. Vamos alá. Vente por aquí, Marisa. A ver se me vou pisar a A ver, alfombra. non a piso outra vez a ver se vas que. Que guai. Que che parece o que está facendo aí, Begoña? Riquísima, nena. Moi ben, Moi ben, Eu que non comas ti pa min. No, tranquilo. Ti non te preocupes, que ha de sobrar pos dous, De sobrar por dous, pois veña. Vamos mientras... Que tal, Begoña? Ai, perdón. 50 euros en xogo. Pregunta, que chulo. viño utilizou Begoña para o seu prato? Albariño, Estás... Sí, non? segurísima. Era Albariño, ti sabes se era Albariño? Sí, fijo que mirei eu desde... Vale, 664-483-419, Oye, 50 euros en xogo. Marchamos probar, Un veña. pouquinho, sí, Vente, sí. Marisa. Vente, Vou, vamos atrás probar, túa, vamos vale. probar. Vente por aquí. Vale. Estánme chamando os compañeros de Hora Galega, Marisa. Ya, me cago Sí, en- dicindo, Marisa ten que probar. A ver, ya empiezo. Vale, proba, sí, proba. Ahí está. Proba. Porque no me... Ai, que me faltan as cenoides. Non pretendía, pero asusteina. A pobre de Marisa. Temos un minutiño, mentras tanto, imos repartir cartiños, imos a Ourense. Ali está Rosa. Rosa, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Muy bien. Moi ben o Solombo, é verdad? Hombre, Hombre, e moi ben tamén uns 50 euriños que che podemos mandar. Veña, vamos alá. Tamén. Que viño usou Begoña para o seu prato? Albariño. 50 euros que marchan para Ourense. Maravilloso. Un bico. Un bico grande, gracias por chamar, vale, Rosa? Veña, Veña, gracias. chao. 50 euriños que van para Ourense. Proba aí o que queda de Libia, veña. Vamos alá. Madre del alma querida. Ai, perdonadme. Temos dous platos maravillosos hoxe de Solombo. Por un lado que fixo Begoña, por outro lado que fixo Libia. Moi distintos, así que Marisa chegou o momento de dicirme o resultado. Onde lo pongo? Imos alá. Marisa de Ames, quen gañou a voltas co prato do día de hoxe? Están os dous buenísimos. Xa. Ya, no, ya probaste. Pero ten que gañar un. Pero, claro, entonces, pois, por este que está guai. Begoña Vázquez, Nena, a gañadora do día